nós consideramos que estamos nunha grave crise política. Unha grave crise política do nacionalismo organizado, no BNG, da súa organización. Foi un batacazo monumental e unha grave crise política do funcionamento da política institucional no país. E as cousas teñen que empezar porque os órganos de dirección do BNG, para empezar a súa dirección executiva, encabezada polo portavoz nacional e candidato a presidencia da Xunta de Galiza, até o domingo pasado, pois fagan dúas cousas fundamentais. A primeira, por os seus cargos a disposición, por lo tanto, dimitiren. É un exercicio de saúde indispensable, con independencia de cal sexa a decisión que tomen os que detentan a soberanía política dentro do BNG, por lo tanto, a militancia. Nos órganos de representación da militancia e nas propias asambleas, pero compre que dimitan, que poñan ao dispor da militancia os seus cargos, porque ademais dixeron. E a segunda cuestión absolutamente indispensable, procederem a unha autocrítica, porque non se pode continuar co método de atribuir reiteradamente as perdas de apoio electoral que comenzan desde hai anos a causas externas ou ao adversario, as campañas suxas ou porcas, e autoeximirse de responsabilidade, é dicir, non proceder a unha reflexión sobre os erros propios, por lo tanto, sobre as pautas de conduta que un colectivo organizado e a súa dirección pode controlar, as variables que pode controlar. Por lo tanto, esas son as dúas primeiras cousas, e iso ten que facerse xa, de inmediato. O lógico sería, por lo tanto, e iso que imos exigir, que se faga estas dúas cousas, e que se convoque xa de inmediato unha Asamblea Nacional ordinaria, pero xa é urxente, non se pode agardar o outono, hai que convocar xa, e unha Asamblea Nacional ordinaria que devolva a voz e o voto, a participación en democracia directa a militancia, por tanto, unha asamblea para toda a militancia, non de delegados. Por lo tanto, recuperar o que é un dos piares fundamentais da democracia interna do BNG, do diseño constitucional do BNG de 1972. Devolverlle a vosa militancia, unha asamblea, por lo tanto, ordinaria, e que, por lo tanto, haxa, entrementras, un órgano interino dedicado exclusivamente á xestión cotidiana do organismo BNG e a posta en marcha do proceso de asamblea. Esta asamblea non pode ser unha asamblea organizada e, por lo tanto, controlada polo mesmo aparato vertical de poder que provocou a catástrofe que estamos vivindo. Sería un fraude a militancia. E a seguida, a outra cuestión inmediata que nos deixamos é que o BNG, nese exercicio de autocrítica, enuncie unha mensaxe clara a todos os movimentos sociais e a todos os sectores de cidadanía activa que seguiron e seguen a defender o que o BNG tiña que ter defendido no goberno, para pedirles excusas por terles dado as costas e para abrirles as portas para unha colaboración indispensable. Non se pode
non é verosímil recuperar o poder no Parlamento frente ao que representa o Partido Popular, por chamalo así, por non chamalo la Santa Mafia. Non se pode recuperar eso, sino recupera a ciudadanía organizada e activa.